Que tal? Moi boas noites. Canal Rías Baixas arranca nestes momentos a súa programación electoral con motivo das eleccións municipais do vindeiro 26 de maio. Temos por diante 34 debates por municipios en horario de máxima audiencia. O noso concello protagonista nesta noite é o de Dodro. Antes de ir xa co debate centrado nese municipio, deixenme que lles comente algunhas das particularidades destes debates electorais. A primeira cuestión que lles quero comentar é quen está convidado a formar parte destes debates. Son os candidatos daquelas formacións políticas que obtiveron representación nas pasadas eleccións do 2015. Sabemos que hai outras formacións que quedaron fora ou de recente creación que tamén lles gustaría poder participar nestes debates e tamén achegar a súa poboación, aos seus veciños e veciñas as súas propostas, pero como comprenderán, nalgún punto temos que poñer o límite para poder organizar esta gran cantidade de debates que lles imos ofrecer nas vindeiras semanas. Outra cuestión que tamén lles quero comentar é o formato. Todos os concellos teñen o mesmo formato, aquí non se fixo ningún programa nin a medida de ningún partido, nin tampouco a medida de ningunha localidade. Todos os candidatos e candidatas que pasarán por este plato de contrastes nas vindeiras semanas coñecen como funciona este programa, coñecen cales son as normas e, polo tanto, aceptan participar segundo as nosas condicións. Outro asunto, e xa é o último que lles quero comentar, é o reparto dos tempos. Este moderador tentará moderar o debate na mellor das súas capacidades e podeme creer que eu non me xogo nada nestes debates electorais, así que intentarei ser o máis profesional posible e repartir os tempos do xeito máis adecuado entre os candidatos que vayan pasando polos sucesivos debates electorais. Dito todo isto, imos xa co Concello, que, como lles dicía ao comezo, protagoniza este primeiro debate electoral, o Concello de Dodro. Xaudamos xa aos 4 convidados que nos visitan esta noite, o candidato a alcaldía do Partido Popular, Valentín Alfonsín, moi boas noites. Hola, boas noites. Candidato de Unidade Veciñal de Dodro, Xoán Xosé Vicente, boas noites. Tamén o candidato do PSDG-PSOE, Xavier Castro, boas noites. Hola, boas noites. E, por último, o candidato do Bloque Nacionalista Galego, Xoán Bautista Mariño, boas noites. Hola, moi boas noites. Benvidos os 4. Bueno, pois antes de meternos xa en materia, imos coñecer algún dato máis do Concello que protagoniza esta noite. O Concello de Dodro, situado na comarca do Sar, ten unha superficie de pouco máis de 36 km². O municipio está dividido en 3 parroquias. A poboación da localidade minguou lixeiramente con respecto a 2015. Será que la contabilizábanse 2.882 habitantes. O último dato do que dispón o Instituto Nacional de Estatística reduce a cifra ata as 2.791 persoas. Nas vindeiras eleccións municipais, os veciños están chamados a elixir a 11 concelleiros, os mesmos que na actualidade. Nos comicios do 2015, o Partido Popular volveuse a forza máis votada. Os populares fixéronse con 6 representantes. Como segunda forza, irrompeu Unidade Veciñal de Dodro con 3 edís. Os socialistas perderon representación pasando de 2 a 1 concelleiro, mentres que o BNG foi o que sufriu a maior caída pasando de 3 a 1 acta. Deste xeito, os populares revalidaron a súa maioría absoluta que xa acadaran nos comicios de 2011. Por número de votos, o PP acadou 962. Unidade Veciñal de Dodro foi apoiado por 598 veciños. Os socialistas conseguiron 232 sufraxios, mentres que o BNG sumou 170 papeletas. A participación superou o 79%, inferior a de 2011, cando o 83% do electorado acudiu ás urnas. Agora que xa temos máis información do Concello de Dodro, imos coa primeira rolda inicial na que os 4 candidatos teñen un minuto para dirixirse aos seus veciños e veciñas. Comezamos pola forza máis votada nas eleccións de 2015, que é o Partido Popular. Cando queira, candidato do Partido Popular. Pois, moi boas noites a todos os dodrenses, encantado de estar aquí neste programa, deste debate. Dicir que estamos a piques agora de rematar unha legislatura na que o Concello de Dodro sigue progresando e sigue mellorando. Hoxe, ou casi, estamos a piques de rematar unha legislatura onde se levan invertidos casi máis de 3 millóns de euros nas infraestructuras, nas nosas aldeas, onde se inverteu casi 600.000 euros en programas de emprego, onde se invertiron casi 100.000 euros tamén en plan de drogodependencias e onde se seguiu mellorando en todo aquilo que corresponde á atención ás persoas e, sobre todo, no apartado de dependencia.
Esta legislatura tamén foi unha legislatura onde a xestión do goberno do Concello de Dodro foi recoñecida non solamente en Galicia, sino a nivel nacional, e tamén sigue ganando peso específico entre os concellos de Galicia, como ha sido mostras as continuas visitas da Xunta de Galicia. Gracias, señor Alfonsín. Minuto inicial tamén para o candidato de Unidade Veciñal de Dodro. Adelante. Boas noites a todos os veciños de Dodro. Presentamos aquí hoxe tamén a Unidade Veciñal de Dodro, unha agrupación electoral que presenta un programa de goberno realista, con ilusión, pensando no futuro. O que queremos é onde queremos poñer a Dodro no mapa. Pensamos que non estamos derrotados e que temos que facer todo o posible por poñer a Dodro no mapa. Temos que facer infraestructuras turísticas, que veña a xente a Dodro, porque o problema máis grande que temos ahora mesmo en Dodro, como ben dixo antes o presentador, é a perda de habitantes que vamos tendo cada ano. Pode ser que acabemos a legislatura con 120 personas menos no Concello, e para iso a Unidade Veciñal de Dodro presentase a estas eleccións para ter un futuro e conseguir... Deixámoslo aquí, despois teremos máis ocasión para seguir afondando nos asuntos que estaba a comentar o candidato de Unidade Veciñal de Dodro, que anda agora para o candidato do Partido Socialista, do PSDG-PSOE, Xavier Castro, adiante. Gracias. Boas noites. Un minuto é moi pouco para explicar o que vimos facer aquí todos, cada un preséntase como pode. Eu a estas alturas sabedes que son del Estroves, sabedes que levo en política municipal moitos anos, con distintos tramos de sí e de non, excepto 2 legislaturas levo desde o ano 87 na política municipal. Fixe moita oposición e penso que, despois do que levo visto no Concello de Dodro, tócanos aos socialistas gobernar este Concello, a parte da pequena hueco que tivemos. Xa nos toca, o Concello de Dodro necesita un cambio urxente e espero que ser eu o que encabece o cambio e que poidamos darlle aos veciños de Dodro o que se merecen. Non sei se preciso moito máis, habrá máis tempo ao largo do debate de seguir falando de todo o que poidamos e, bueno, prefiero deixalo aquí xa. Perfecto, pois deixámoslo aquí. Remata esta primeira rolda inicial o candidato do Bloque Nacionalista Galego, Xoán Bautista Mariño, cando queira. Hola, moi boas noites a todos, moitísimas grazas antes de nada a Canal Rías Baixas polo ofrecemento ao Bloque Nacionalista Galego de Dodro, que se presenta a estas eleccións despois destes calamitosos anos de goberno do Partido Popular, pero que nos confiamos en que o día 26 de maio teñamos a confianza das 3 parroquias de Dodro, das 24 aldeas que conforman, para sair adiante e para termos un futuro que realmente se merece Dodro e non o pasado, que é algo que queremos deixar atrás. Moi ben, pois sobroulle medio minuto. Bueno, pois completada xa esta primeira rolda inicial, xa coñecemos os 4 candidatos que optan á alcaldía do Concello de Dodro. Imos arrancar o noso primeiro bloque temático, que imos centrar en infraestructuras, en urbanismo e tamén en dotacións de servizos públicos. Ten a palabra o candidato de Unidade Veciñal de Dodro, por diante 2 minutos. Pregúntolle que propostas ten a súa formación en todas estas cuestións que estaba eu xa presentando. Ben, a Unidade Veciñal de Dodro nos temas de infraestructuras, o máis grave que temos ahora mesmo en Dodro é o cambio de ubicación do polígono industrial, donde estaba antes na Fonte Primeiral, cara a Cancela a Brea, ao lado das aldeas. Tuvemos un cambio de ubicación do solo industrial no que non estaban de acordo nin os veciños, nin ninguén da oposición, o sea, todos os grupos da oposición estábamos en contra do cambio do solo industrial. Entón, nós fixemos unha proposta que era de que se retrasara a aprobación do solo industrial na Cancela a Brea hasta despois das eleccións, que o Partido Popular levara as eleccións a
o cambio do solo industrial, a ver se os veciños realmente estaban de acordo, e despois deso, pois, se ganaban, pois seguíamos aí co solo industrial. Eu creo que foi unha proposta que levamos a pleno e que non o Partido Popular de Dodro non aprobou. Eso é unha dos temas principais, o do polígono industrial. Tamén temos agora outro problema co polígono de Fesba, que o Partido Popular aprobou, e agora aparece de repente unha línea de alta tensión nese polígono que non permite o desenvolvemento por parte da empresa. Ese é outro problema grande que temos nas infraestructuras. Despois nós propoñeríamos, por exemplo, vaise facer agora unha obra que o goberno do Partido Popular chama Senda Peonil, polo lado da AC305, e nós... Bueno, deixando, se lle parece, falamos dentro dun intre desa senda peonil, porque temos que escoitar tamén a primeira intervención neste bloque do resto de candidatos, e a quenda agora do candidato do PSDG. Non sei se tamén a cuestión industrial é o asunto que máis preocupa a súa formación. A cuestión industrial evidentemente nos preocupa, pero non é a que máis, é a que máis ahora mismo. A nosa que máis nos preocupa é primeiro poñer a Dodro, falando de infraestructuras, é curioso, Dodro pásanos a autovía do Barbanza, pasa por Dodro, o AVE que une toda Galicia ahora mismo pasa por Dodro, o gasoducto Tui Portugal ou Tui, non sei onde, perdón, Coruña-Tui pasa por Dodro, unhas das as tres infraestructuras posiblemente máis importantes de Galicia pasan polo concello de Dodro, e lamentablemente non tivemos ningunha ventaxa deste paso, simplemente se nos transita e se nos deixa pasar, non? Entón, isto non é produto de 4 anos de goberno do Partido Socialista, isto é produto de deixadez das funcións de todos os gobernos do Partido Popular, anteriores ao 2011 e posteriores ao 2015, porque realmente o Plan Xeral de Ordenación Municipal estuvo durante 28 anos que hubo un alcalde anterior sin poder facerse, fixose en 4 anos de alcalde socialista, e nos últimos 8 anos do alcalde que temos aquí neste debate, o único que se tratou foi de facer unha modificación puntual que está generando un problema tremendo no Concello de Dodro por un cambio de suelo industrial. Realmente pensamos que o avance que produce un goberno progresista, que produce un alcalde socialista en infraestructuras é importante e non hai ningún color. Simplemente asfaltar camiños, mellorar pequenas cousas non soluciona nada no Concello de Dodro. Levamos así desde o inicio da democracia. Nos pensamos que Dodro xa ten que dar un paso adiante, ten que retomar outro desenrolo do Plan Xeral de Ordenación Municipal e, bueno, pois nada, xa sigo máis adiante. Vale, perfecto, pois escoitamos agora as propostas do Bloque Nacionalista Galego, cando queira. Sí, bueno, nós desde o Bloque Nacionalista Galego vímolo dicindo durante todo o que foi este mandato desastroso desde o noso punto de vista, e que tamén así nos lo fixeron saber os veciños e veciñas de Dodro. Nós pensamos que con unha infraestructura básica ten que ser o saneamento e auga para todo o concello, que non o temos en todo o concello. Evidentemente, nós cando falamos de auga potable, claro, porque o Partido Popular votou en contra da nosa proposta para que non se fixera unha mina en Touro o Pino. Entón, hai que pensar que esa auga nós querémola potable. Polo tanto, é unha das reivindicacións, creo que, despois de tanto tempo de Partido Popular, que aínda en Dodro non temos. Tamén, desde logo, a estas alturas, que somente o Partido Popular fora capaz de chorrear asfalto, xa lle dixemos nas intervencións plenarias moitas veces, é que resulta que non hai un plan para desenvolver cales son as contingencias que pode ter Dodro, non hai un plan para actuar naqueles camiños ou ampliacións, e iso é o único que fai o Partido Popular, é poñer farolas ou chorrear sin ningún tipo de planteamento, e iso evidentemente é un despropósito desde o noso punto de vista, e iso todos os veciños saben que eso faino calquera. Desde logo tamén é básico para nós ter unha cobertura igualitaria para todas as aldeas, son 24 as que ten Dodro, de
telefonía móvil e internet, porque en estes momentos o que temos é a negativa do Partido Popular ás propostas do Bloque, cando agora mesmo están pasando por diante das nosas casas, pero non de todas. Temos que ter un concello democrático para todos. E, desde logo, o saneamento, como poden observar os veciños de Vigo, de Susavila ou de Revixós, que temos en vez dunha depuradora e unha decantadora. Iso está xenerando problemas e, desde logo, co Bloque Nacionalista Galego vamos a dispoñer de cartos se nos dan esa confianza para desenvolver esa infraestructura. Pois ata aquí ten a palabra agora o candidato do Partido Popular, cando queira. Bueno, supoño que me dará algo máis de tempo para responder a todos Teramos eles, ocasión de debatir ao longo dos vindeiros minutos. Mira, respondendo por empezar con o Bloque Nacionalista Galego, cando di vostede que quere auga potable para o Concello. Mire, iso está garantizado por Augas de Galicia. É dicir, quen suministra a agua potable aos concellos é Augas de Galicia. Está poñendo vostede en dúbida que a agua do río Ulla non é potable. Mire, eso hai que ser un poquinho máis responsable e non fomentar cousas que poden levar a unha alarma social. A auga da que se nutre a rede municipal de Dodro provén do río Ulla, como provén para todos os concellos do Barbanza, e está suxeito a uns controles para potabilizar esa auga. Por tanto, non se pode decir que a auga da que se nutre o Concello de Dodro non sexa potable, senón é todo o contrario. Di vostede chorrear asfalto, que o fai calquere. Pois mire, non sei, que eu creo que non o fai calquera, polo menos vostedes non o fixeron ou non o fan. Nós o que fixemos foi invertir nesta legislatura 140.000 euros en parques infantiles, invertir 680.000 euros en estradas, na mellor de estradas, con asfalto aglomerado para evitar o rego asfáltico que ten unha menor durabilidade, invertir 960.000 euros en 22 das 26, que non son 24, son 26 aldeas do Concello de Dodro, e invertir en programas de urbanización co Plan Urbe da Xunta de Galicia 479.000 euros. Isto dalle a vostede un total de 2.260.000 euros que invertimos na mellora das infraestructuras dos nosos núcleos, das nosas 26 aldeas. Pero que aparte conseguimos, gracias a ese peso específico que ten agora, que consigue o Concello de Dodro, con este goberno do Partido Popular, que Augas de Galicia invertise no saneamento e na partida de Estorbe 250.000 euros sin que o Concello de Dodro tivese que poñer un só céntimo. Que a senda que se vai construir na C305 desde Tallós ao Muro Novo e desde Imo a Bexo, que ten por un importe de 245.000 euros, o Concello de Dodro tampouco terá que poñer nada e mellorará a seguridade dos peóns e dos coches. Deixámoslo aquí, señor candidato do Partido Popular, leva xa 2 minutos 30, como imos ter máis oportunidades de falar aínda sobre todos estes asuntos, imos facer outra rolda para que o debate siga avanzando, así que devolvemoslle a palabra ao candidato de Unidade Veciñal de Dodro, que, de certo, saíron xa varios temas en estas materias, non auga potable, o tema do desenvolvemento industrial, tamén o tema do asfaltado das vías do Concello. Que propostas e que visión tenden a súa formación de todos estes asuntos que xa están a poñer agora sobre a mesa? Pois a verdade é que, ben, en base aquí a política do asfalto que se dedica a facer o Concello, bueno, son obras ao mellor necesarias que non é porque as faga porque vaya no programa electoral do Partido Popular cada 4 anos, sino porque é unha política necesaria. O curioso é que esta política necesaria non se desenrola ao longo dos anos, sino desenrólase precisamente os últimos meses antes da campaña electoral. Agora mesmo temos o Concello levantado en obras para este tipo de política de asfalto. É o único que fai o goberno do PP. Despois, a senda peonil que tanto alardea o goberno do PP, que vai pola AC305, chamanlle senda peonil, non sei por que senda peonil, debía ser unha aceira para que os coches non, unha beirarrúa para que os coches non suban arriba. Nós vemos que, por exemplo, a senda peonil
que vai pola C305 ou que vai a ir pola C305, veríamos a máis lógica. É unha proposta que vamos a levar nós na campaña, de que fora, por exemplo, desde as aldeas de Tarrío, da Igrexa hasta o Concello e do Concello hasta a aldea de Vigo, pero escapando sempre da carretera. Non sei eu por que ten que a xente baixar a carretera para unha senda peonil, para que pasee pola beira da carretera. Vemos máis lógico que a xente paseara pois por onde vai habitualmente, escapándolle dos coches e polas pistas tradicionais. Por aí é por onde había que facer a senda peonil. E por abaixo, se hai que arreglar e poñer, pois facer unhas aceras normales e corrientes donde non puderan invadir os coches esa senda peonil. Non llevemos necesidade ninguna a ese tipo de senda peonil. Vale, pois se parece deixámolo aquí, quero engadir que saiban vostedes catro que, aínda que isto é un debate por tempos e por quendas, si que en algún momento, se así o desexan, poden retrucar no límite do respecto tanto cos seus compañeiros como co moderador, se vostedes consideran que queren aportar algo máis ou se hai algún tipo de interpelación directa, pois poden tomar uso da palabra, pois respectando aos seus compañeiros e tamén a este presentador. Bueno, pois imos agora coa palabra do candidato do PSD-PSOE, cando queira. Eu simplemente, bueno, simplemente non. Eu vou a insistir no mesmo. Mire, o alcalde acaba de decir que acaban de invertir esta última legislatura sobre 2 millóns de euros, non? Acaba de decir aquí, creo. 2.300.000 o Concello, efectivamente, que se chega casi aos 3 millóns que as aportacións da Xunta de Galicia. É curioso cando, claro, e estes cartos generalmente veñen de plans de diputación, que estou aquí contando así a grosso modo, andan 1.800.000 euros. Quero decir... Non, para nada. Non ten nada que ver, é Non da ten Xunta nada de que ver. Galicia. Con un presupuesto de 1.500.000 no 2015, 1.840.000 no 2016, 2.100.000, cando máis do 50-60% se vai en pagar soldos e salarios, o Concello de Odro non pode decir vostede que é un concello inversor, porque realmente cos presupuestos tan axustados que temos, incluso este ano 2018-2019, perdendo casi 100.000 euros, non... Iso é un presuposto, despois hai subvencións que se convocan e que as que accede o Concello de Odro. Efectivamente, 3 millóns subvencións con máis que... solamente en obras. Efectivamente, subvencións con máis que accede o Concello de Odro, nas cuales, en moitas delas, a maior parte delas, a aportación do Concello de Odro é 0 euros. Eso estamos vendo nos plenos todos os días. Pero bueno, dito isto... É malo que... Hombre, sí, bueno, para mí sí, porque o Concello de Odro ten que ter certo carácter inversor. Non pode estar a expensas do que dan as diputacións ou do que dan a Xunta de Galicia. Entendo que o Concello de Odro, se vostede goberna un Concello, terá que ser capaz de revertir hacia onde vamos, que é hacia unha pérdida de poboación, pérdida de valor de vivendas, cada vez hai máis casas baleiras, cada vez esas casas valen menos. Esa é a situación dos últimos anos no Concello de Odro. Está en contra de que a Xunta faga as obras sin que teña que... Non, eu non estou en contra de nada, eu estou en contra de que o Concello de Odro este somente a expensas dos cartos que veñen de outras administracións, nada máis. Eu estou en contra de que haxa no Concello de Odro, nesta última legislatura, acabamos con 4 políticos, 2 con dedicación total e 2 con dedicacións parciais, vale, e que realmente non se vexa na melloría nin pos veciños, nin unha melloría nos presupuestos, nin unha melloría na inversión. Eu estou en contra deso. Eu e o Partido Socialista, e por iso é o que pensamos revertir. Vamos a dar a palabra ao candidato do Bloque Nacionalista Galego. Sí, a ver, hai unha cousa tampouco que ainda ninguén tocou, que é o tema do transporte en Dodro. Eu creo que levámoslo dito moitas veces, é pouco desenvolto, non? Hai localidades como a Dodro que aspiran a ter un transporte de comunicación coa comarca e mesmo dentro máis acaído do que realmente ten agora mesmo Dodro, e desde logo entendemos tamén como infraestructuras desde o Bloque Nacionalista Galego, e así tamén nos lo di a xente, que se debe de investir máis no que son edificios que son de incumbencia municipal. Hai que mimar, desde logo, os servizos públicos, como poden ser, pois, non só a casa consistorial, que desde o noso punto de vista queda moito por facer na propia casa, senón tamén o CPI, o Sebe Lorenzo Baleirón, é unha infraestructura básica para desenvolver, hai que poñerlle máis limpeza, hai que dotar dun conserxe, único centro da comarca que ten un conserxe por horas. Entón, esa é unha infraestructura, ao igual que o centro de día. Non hai que ir ao centro de día a celebrar o cumpleanos feliz como pasou, sino que hai que mimalo como se fixo cando o BNG tivo esa opción de goberno, que foi quen o desenvolveu no seu tempo. De igual xeito, o outro centro educativo como infraestructura importantísima para o noso rural é o CRA. É dicir, as unitarias son unhas
unhas potencias realmente para que os nosos fillos e para así fixar poboación, porque, como acabamos de ver na mini reportaxe, temos falta de poboación. Iso, para nós, é, desde logo, unha baza moi importante, que eses servizos públicos xunto co que é o centro de saúde, que está nunha esquina, que o polideportivo está noutra, a Casa de Cultura está preto do Concello, é un Concello que está desbaratado. Entón, nós o que temos é que, tendo xa isto, hai no que manter e hai no que mimar. Moi ben, pois se lle parece, tamén lle pregunto ao candidato do Partido Popular precisamente por esas infraestructuras que dependen do Concello, como está o seu estado de saúde en eses edificios que dependen... Quixera referirme ao que comentado polo voceiro de Unidade Veciñal respecto á senda Pionil. Usted está pedindo que unha senda Pionil, que así lle chama a Xunta de Galicia, de saberán porque lle chaman así, que pode unir, que vai permitir camiñar de un xeito seguro ao longo de todo o Concello, desde Bexo ata Lestrobe, que non se debe facer. Mire, eu digolle que hai moita xente que non se desplaza ao Concello andando porque non ten a seguridade ao camiñar pola beira da AC305, porque literalmente tes que ir en riba do asfalto. Vostede está pedindo que se faga unha senda por unha carretera, por unha estrada de Diputación. Ben, pero entonces haberá que ver a Diputación se realmente ten interés en invertir en Dodro e non, como está facendo ahora, que Dodro é precisamente da comarca de Santiago o que menos recibe, 426.000 euros. Ben, entonces vostede, fais a senda Pionil pola o seguinte concello porque da Xunta e a outra non se fai porque da Diputación. Pero o seguinte concello que máis recibe da Diputación saca de Dodro unha diferencia de 300.000, ainda tendo menos habitantes. O sea, que se fai única e exclusivamente por criterios económicos. Non se fai por criterios económicos, faise para mellorar a seguridade vial. Non, faise porque unha é da Xunta, a Xunta somos amigos, e outra é da Diputación, e a Diputación non somos amigos. Fale vostede cos veciños, porque ahora resulta... Os veciños posiblemente, os veciños non baixan ningún veciño á carretera, a andar pola carretera. Preséntese vostede ás eleccións e dígale aos veciños que non é necesaria a senda Pionil pola estrada da AC305. Respecto ás obras que se están facendo, mire, a maior parte das obras que están facendo ahora se corresponden co pos do 2018. A maior parte delas. Hai unha diferencia moi importante. No período 2011-2015, a Diputación gobernada polo PP permitía e aprobaba os plans no mesmo ano. É dicir, o pos do 2014 se executaba no 2014. Estamos todos os concellos, agora case a mediados do ano 2019, cas obras do 2018. Pregúntelle vostede a Diputación na que teñen vostedes participación a través de Mareas, a ver por que tardan tanto en aprobar os plans. É máis de Fenosa, porque tardan tanto en aprobar os plans. Señor candidato do PP, leva xa 2 minutos, casi 30 segundos. Teño que contestar a 3, porque, claro... Sí, voulle dar 20 segundiños máis, porque temos que marchar xa a publicidade. Se les falan 6 minutos e medio, non podo responder a 3 personas. Adiante, pois, que o tempo corre, 20 segundiños máis. Despois, entre os 3, digo, di o Partido Socialista que paso o gasoduto, que paso o AVE, que paso o Tobía. Mire, esas obras rematáronse durante o goberno do bipartito, durante o goberno do PSOE-BNG. Cando chegamos nós, tuvémonos que dedicar a arranxar todos aqueles problemas que xenerou tanto a autovía como o AVE. Eso foron feitas pola administración. Foron feitas, bueno, non vixiaron as obras como tiñen que facer, senón non teríamos nós que reparalas, lóxicamente. Despois, di vostede, o tema do CRA, do CPI, do Centro de Día. Mira, o Centro de Día foi feito pola Comunidade de Montes, foi entregado á Xunta cando gobernaba o partido, veo o señor Quintana inauguralo, sin poñer un céntimo, eso sí, e sobre o CRA, direi que o Concello de Dodro é o que máis esforzo fai, porque se vostede mira a lista de concellos que teñen escolas unitarias, o Concello de Dodro, sendo o concello con menos habitantes, é o que máis escolas unitarias ten. Pois deixámolo aquí porque o tempo xa corre demais, xa levamos case 30 minutos desta primeira parte do debate, así que, se lles parece, xa sei que teñen moitas ganas de amosar as súas opinións, os seus pareceres sobre os diferentes temas que estamos a tratar, pero que o tempo xa rematou, así que temos que facer unha primeira pausa publicitaria e a volta falamos de economía, falamos de emprego. Seguimos no Contrastes Dodro.
Pois seguimos no Contrastes Dodro, noite electoral aquí en Canal Rías Baixas. Falábamos antes de marchar a publicidade de infraestructuras e tamén desas dotacións de servizos públicos. O tema que nos vai ocupar de seguido ten moito que ver tamén co que falábamos hai uns minutos. De seguro que algunha que outra cousa quedou no tinteiro e os candidatos aproveitarán tamén para sacalo a relucir nos vindeiros minutos. Agora imos tratar o asunto económico, tamén a creación de emprego nun concello como de Dodro e tamén os sectores productivos en que se pode empregar a xente no concello de Dodro. Imos escoitar a ver que propoñen os 4 candidatos que temos hoxe aquí convidados neste plato de contrastes dende o auditorio de Ribadumia. A primeira quenda desta nova xeira de intervencións é para o candidato do PSDG-PSOE, cando queira. Pois, sí, eu simplemente sobre o tema este bloque de economía e emprego, decir que con este cuadro de poboación donde parece curioso que incluso o único tramo que se mantén un pouco a liña descendente foi desde o ano 2007-2011, cando casualmente non gobernou o Partido Popular en Dodro, sigue baixando. Realmente os veciños e veciñas de Dodro teñen moi pouco onde traballar en Dodro, teñen moi pouco, non hai un tecido empresarial como tal. Abandonámolo o campo, abandonámolo a industria, non hai ninguna industria, desgraciadamente para nós. Nos últimos 30 anos de gobernos do Partido Popular en Dodro estamos indo en unha caída libre bastante importante. Ahora mismo preténdese, con este pretexto do novo cambio do Plan Xeral de Ordenación Municipal, de un polígono industrial de 27 hectáreas proxectado ou desexado no seu momento a un polígono industrial de 17 noutra situación, tampouco vemos nós que vaya a solucionar nada, porque pintar suelo industrial non significa, baixo ningún concepto, que se vayan a instalar as empresas. O mesmo alcalde recoñeceu públicamente que non hai ninguén disposto a desenvolver o terreno dese polígono industrial, porque eso, evidentemente, como ben sabe, necesita unha inversión de O terreno da fonte primeral, perdón. Nin o da baixo tampouco, porque non hai ninguén, vostede o dixo, nun escrito que mandou aos veciños, que non se realizaran, como é, non hai nadie interesado en poñer os cartos para comprar e iniciar o lanzamento deses terrenos, dixo vostede. Para a ubicación que sería en Revixós, en caso de facese, que de momento vai quedar parado, evidentemente, pero entonces dime vostede a min que vai quedar parado, o único que vai facer vostede, cambia o suelo industrial de Pexón dun sitio para outro, 50.000 metros. Vai cambiar, pero non hai que nos desenvolva porque fan falta desenrolar o terreo, convertirlo realmente en terreo industrial. O que quero dicir con isto é que vostede está a decir... que o terreo é propiedade dos veciños. Pois precisamente, vai seguir sendo propiedade dos veciños hasta que alguén poña 2 ou 3 millóns de euros. Non, eu non pretendo nada. Eu non pretendo nada. Eu pretendo pensar en que se no seu momento vostede non favorecese a unha empresa local, pois posiblemente esa empresa local... Favorecer a unha empresa local? Si, podría favorecer somente a unha empresa local. Podría vostede pensar no desenrolo do concello. A todas, e iniciar posiblemente un novo desenrolo ou o desenrolo que estaba previsto no polígono industrial original. Por situación, por tamaño, pois de que forma? Da forma que ahora que siguen pedindo unha axuda de 600.000 euros para entrar unhas líneas de alta tensión, porque senón din que non van a seguir medrando. Deixámoslo aquí, por iso das alusións imos ir co candidato do Partido Popular, cando queira. Mire, nós estamos moi preocupados polo emprego, como non podía ser de outro xeito, e levamos, desde o ano 2015, levamos invertidos 700.000 euros. 700.000 euros nos programas integrados de empleo, que xuntamente co Concello de Padrón e que de Rois levamos a dirección desde Dodro. Desde entonces foron 104 persoas as que axudamos con esos programas a encontrar emprego, que creo que é moi importante. E, de feito, somos o único grupo de concellos que ten tal nivel de éxito. Respecto ao polígono, por empezar polo que rematou sobre Cesba, mire, hai unha situación que é que Unión Fenosa non saben a soterrar a liña nas condicións que, teóricamente, serían as normales para conquerir que esa liña quede soterrada. Nós estamos buscando unha solución. Vamos a topar esa solución está en marcha, e Cesba, que é a principal empresa de Dodro, vai poder desarrollar a súa empresa. Iso é o que vamos a facer, sin soltar o Concello de Dodro ningún solo céntimo. Unha empresa. Ningún solo céntimo. Imos ver, foi a empresa que promoveu e que solicitou. Ninguna outra empresa
ten posibilidades de desarrollar por si mesma un polígono de 2 hectáreas. E Fesva tampouco o fixo. Fesva solicitou 20.000 metros, Non o que é fixo. a unidade mínima que hai para solicitalo. Pero non o fixo nada. No polígono Firmou un industrial convenio con de vostede? Fonte... Non había un estudio Non de hai un viabilidade compromiso. dese polígono para Se Fesva. enfadan os dous. Sí, imos digo deixar eu. que remate o Pero candidato do mire, Partido mire, Popular e despois saímos con unidade O veciñal, veña. polígono industrial que vostedes proxectaron, proxectouse con un informe de 90 páxinas que costou 18.000 euros e no que non existe ningunha confirmación de ningunha empresa que estivera disposta a ir a ese polígono. E, de feito, en todo este tempo, ningunha empresa local ou fora de Dodro mostrou o máis mínimo interés. E pode dicir que, en cambio, si mostraron interés en outros polígonos fora do Concello de Dodro. Pois deixámolo aquí, escoitamos agora sí ao candidato de unidade veciñal de Dodro, veña, adiante. Por seguir co polígono industrial de Fesva, evidentemente, vostedes, cando fixeron ese solo industrial para Fesva, figura na documentación un estudio de viabilidade. Daquela había a mesma liña de alta tensión que agora, ou antes non había. Eu me imagino que cando se fixo o estudio de viabilidade se faría tamén, se falaría... Que o polígono o desarrolla o promotor, que neste caso é a empresa, non é o Concello. É a empresa que ten que desarrollar o polígono, é a que promove, non o Concello de Dodro. Únicamente o Concello de Dodro califica un terreno con unhas condicións, pero quen desarrolla o polígono finalmente ten que ser promotor, que neste caso é Fesva, que se atopa ahora con un obstáculo evidente. Estamos de acordo, que non ten que desenvolver é o empresario, está claro. Pero no estudio de viabilidade, o Concello doulle 6 metros e seguía habendo a línea. Por que antes non se... Pero non se deron conta antes. A mí dígame por que antes... Iso é unha liña de transporte. É unha línea de alta tensión. Antes había... É unha liña de transporte de suministro, pero iso corresponde ao promotor. Oiga, pero mire vostede, en Citroën en Vigo se fixo unha lei específica en Galicia, única e exclusivamente, para que Citroën non se marchara de Vigo. Eso sabe vostede. Claro, podemos dicir, o Citroën non sabía onde estaba. Pois claro que sí. Ora, que as condicións cambian, e o que se tramitou... Pero aquí non cambiaron as condicións. Imos deixar escoitar o candidato. Pois mire, iso corresponde a Fenosa Mesa Fesva, non nos corresponde ao Concello de Dodro. O sea, o problema foi de Fesva. Nos vamos buscar unha solución. E vamos a buscar unha solución que non lle coste ni un solo céntimo ao Concello de Dodro. Vale, moi ben, pero ustedes agora vanlle buscar unha solución sabendo que o problema non foi do Concello. É que non foi do Concello. Entonces a solución buscan ya vostedes. O Concello non. O goberno do PP busca ya a solución a Fesva. Pero non quere que se solucione o problema a Fesva. Pero si usted estaba botando a culpa a Fesva antes. Eu non lle boto a culpa, que eu digolle que quen desarrolla un polígono é un promotor, pero eso sabe todo o mundo. Eu digolle que a línea estaba antes tamén. Non os concellos. Pero nós teremos que buscar unha solución. Usted pretende que Fesva quede parada, que non desarrolle. Non, imos deixar falar ao candidato que corresponde. Se está en contra de Fesva, digo. Señor Alfonsín, imos deixar falar ao candidato. Que nos digamos... Diga que está en contra. Usted pretende que nos digamos que estamos en contra de Fesva. Eso é totalmente mentira. Que nunca apoyaron a Fesva, nin esta empresa. Pois posiblemente porque ao mellor non era o sitio máis adecuado. Bueno, pois gústame que o digan así claramente, que non é o sitio e que Fesva... Pero xa se está dando conta Fesva ahora. Fesva está se dando conta que ese non é o mellor sitio agora. Creo que por non. Culpa, está dicindo que non se pode desenvolver porque ten unha línea de atención e que non o pode desenvolver. Eu creo que non. Pois ata aquí porque temos que escoitar aínda o candidato do Bloque Nacionalista Galego. Adiante. Bueno, eu non sei se os veciños e veciñas están enterando moito do que está pasando no debate, pero desde logo para nós non é nada normal que a estas alturas estamos falando de economía, que un concello que ten case 600.000 euros de débeda, débeda que está aí, todo o mundo pode comprobar, que teñamos a situación que temos. Despois de ver tamén como hai 4 dedicacións que xa saíron antes aquí no debate, eu creo que eso os veciños e veciñas de Dodro non entenden, porque esa falta de emprego que di o señor Alfonsín que se preocupan moito, pois mire, esa falta de emprego aumenta porque a veciñanza, sobre todo a máis xoven, marcha, os mozos estánse marchando e non se está desenvolvendo chan industrial. Eu creo que o Bloque Nacionalista Galego foi xustamente no pleno no que se aprobou unha modificación dun
Polígono, que agora é Polígono, foi o único partido da oposición que apoiou esa modificación para xerar emprego. Agora, quen non ten feitos os deberes está claro que é o Partido Popular, porque esa modificación resulta que trae estes problemas. Entón, esa falta de planeamento, xa lle dixemos naquel momento, é a que, desde logo, para nós, fai que cobre cada vez máis importancia o desenvolvemento dun polígono industrial. O polígono industrial que está no Pexón, o Pexón fixo o BNG xunto co PSOE, o bipartito de Dodro, ese polígono industrial non suscitou, estou no meu turno, non suscitou ningún tipo de problema. 174 alegacións. Non suscitou ningún tipo de... 174 alegacións. Non suscitou o candidato do Bloque Nacionalista. Imos deixar que fale o candidato do Bloque Non Nacionalista. suscitou os problemas que está suscitando un polígono máis pequeno que está ao lado das casas da Tribisqueira, ao lado das casas da Revixor, ao lado das casas de Lestrove. Mire vostede, as primeiras alegacións, sabe moi ben, foron 359 alegacións nunha primeira tandada. E logo, nunha segunda... Do Pexón, di vostede. Do Pexón, que o Partido Popular quere... Non, estou falando do propio Pexón que vostede quere desenvolver. Non aprobamos ningún Pexón. Non, o polígono industrial é un cambio puntual dun plan xeral. Ben, en esa segunda vostede o que veu foi alegacións da veciñanza nunha tanda de 300 e pico e noutra segunda de casi 170, creo recordar. Eso sí que provocou discusión e non provocou esa discusión o polígono que está no actual Pexón. Ata aquí deixamos este asunto porque volvemos a escoitar o candidato Tocalle do PSDG-PSOE. Salía xa a debate a cuestión da débeda municipal. Se lles parece, falamos tamén deste asunto porque supoño que tamén é un asunto que preocupa os veciños e as veciñas da localidade. Non sei se dende o PSDG ven a situación mellor que hai 4 anos ou en peores condicións. Cando queira. Nos vémolas bastante peor, de feito, polo que se ve están bastante ben estructurados os bloques que vamos enlazando un tema co outro, non? Este tema de bloque de políticas sociais e demografía xa falamos de que é evidente desde o inicio do programa a pérdida de población de Dodro, falamos da pérdida de valor do que é o Concello de Dodro, falamos de que realmente o único que temos un transporte público un día a semana pactado polo Concello que ven dun anterior goberno do Partido Popular, quero dicir que, a ver... Con quen? Con unha empresa pactado polo Concello, negociado polo Concello. O transporte público que temos en Dodro, o de baixar as aldeas de arriba ao centro de saúde, non é o xoves. Sí, pero ese, mire, foi con Vilabrión que se digo, pactado polo Partido Popular de Dodro hai tempo. É que vostedes mantiveron durante 4 anos. Pero estou dicindo que é único. Ele preguntoume sobre os últimos 8 anos. Pero que quere vostede? Poñer liñas de autobús entre as aldeas? Eu non digo nada. Pero sabe vostede que eso está controlado pola Xunta de Galicia, digo eu. Pois posiblemente, pero habrá que traballar. Non somos 4 políticos a traballar para un concello de 2.700 habitantes. Por favor, 4 políticos que en sueldos no ano 2019 presupostan 109.000 euros. No ano 2017, perdón, 2017, sí, señor. 2018. Vale. Porque durante dos 8 anos que eu levo como alcalde... Non podía porque a lei non lle permitía, solo podía haber un que cobrara. Foron 5 anos e medio nos que non percibín absolutamente nada. Vostede, porque non permitía a lei cambiou xusto, e tan pronto cambiou a lei... Podía percibir. Como que non? Un solo concelleiro, un solo concelleiro podía percibir naquele momento. De estabilidade presupuestaria. Está vostede equivocado. Está vostede equivocado. Durante 8 anos... Estou no meu uso da palabra e quería seguir... Quedanlle 20 segundos. Señor Alfonsín, quedanlle 20 segundos ao candidato do PSDG e xa vamos con vostede. Estaba intentando facer... A participación ciudadana, por exemplo, os plenos non se poden facer ás 2:30 da tarde nin ás 8 da mañán para que a xente non vaya. Os plenos temos que facer para que vaya a xente. A regeneración democrática non se pode facer do xeito que se fai como cando un acto a sábado pasado, por exemplo, corríxeme se me equivoco, que non sabemos moi ben se é do Concello, dándolle nome a unha plaza, ou é un acto partidista, porque aquí os concelleiros que estamos aquí, eu non fun invitado a ese acto sendo do Concello. Non sei, vostede ao mellor debería darlle unha volta a certo punto democrático que exerce vostede a alcaldía. Pois deixámoslo aquí, de temas de participación e deses asuntos tamén teremos oportunidade de falar no último treito xa do debate. Agora voulle dar a palabra ao candidato do Partido Popular e voulle trasladar a mesma pregunta que lle facía o candidato do PSDG. Como está a cuestión da débeda municipal? Está mellor económicamente Dodro que hai 4 anos, cando comezaba o mandato no 2015? Pois claro que sí.
lóxicamente, está moito mellor. Por remitirnos onde empezamos nós, no 2011 empezamos con 740.000, cando chegamos ao goberno. Durante todos estes 8 anos, o único que fixemos foi pagar as débedas que deixaron, que é moi distinto. Di vostede que eu non podo cobrar. Bueno, vostedes cobraron e arruinaron o Concello. Eu, durante 5 anos e medio, non cobro nada. Cando eu remate a legislatura, durante 8 anos, o soldo do alcalde sairá por 700 euros ao mes. E canto foi o soldo do alcalde nos 4 anos do PSOE? 800. Por 2 horas. Estamos no mismo. 2 horas. Estamos no mismo. 2 horas. A diferencia é que o señor Arturo arruinou o Concello, deixouno con 740.000 euros. E vostede deixou con 576.000, corríxeme se me equivoco. Desde o 2011, todos os anos, o Concello de Odro tuvo un resultado positivo. Hasta 576.000 en 8 anos. A débeda está agora, rematará no ano 2012 co préstamo do ICO pagado a cero, cando teníamos ainda 2 anos máis para pagalo. E isto é, con 4 anos, na que a Diputación lle dou ao Concello de Odro 528.000 euros menos. E despois de que o Concello tivera que pagar a 2 empleadas as cotas de autónomos e que sumaron 120.000 euros. É dicir, o Concello de Odro nestes 4 anos percibeu 640.000 euros menos e reduce a débeda. E sobre o salario, non sei, aquí o señor Martiño pode cobrar, o señor alcalde de Vigo pode cobrar, o señor alcalde de Pontevedra ou BNG pode cobrar, todos poden cobrar, menos os alcaldes do PP. Os alcaldes do PP non poden cobrar. Non me referín a vostede, referíame 4 concelleiros cobrando. Os horarios dos plenos, mire, léase vostede a que horas son os plenos en Vigo, que son as 10 da mañán, léase vostede a que horas son en Coruña, que son as 5 da tarde, é dicir, mire, as horas, as 5 da tarde e as 10 da mañán. Resulta que a vostede a 1:15 lle é moi complicado asistir. Bueno, é complicado asistir a calquera hora, porque no último ano somente existe a mitad dos plenos. Eso é mentira, eso é mentira. Xo puxeron vostede no Facebook, pero eso é mentira. Porque parece que a Regeneración Democrática pasa polo Facebook. Aclarado ese asunto da participación do candidato do PSD nos plenos, imos escoitar a opinión do candidato de Unidade Veciñal de Dodro a conta da débeda municipal. Cando queira. A conta da débeda municipal, olvidouse o señor alcalde tamén de decir que o seu homenaxeado lle deixou unha boa deuda tamén, 2 casas que tuveron que indemnizar a 2 familias por unha licencia ilegal. Eso tamén incrementou a deuda do Concello. Eso non é débeda, señor. Bueno, pero incrementou, vostedes teñen que pagar. Pero iso non é débeda. Non é débeda, bueno, non é débeda. Vamos a ver, a débeda... Eso non é débeda. A débeda contabilizase por préstamo, señor Vicente. Concedeu 2 licencias ilegais, é verdad ou non? Que se demostraron ilegal posteriormente, claro que sí. Claro. Que costaron non foron licencias ilegais. Entonces, por que reclamaron é porque houve que indemnizalas. Porque houve que indemnizalas. Houve que indemnizalas. Con expediente de reposición urbanística, sí. Vostedes aprobaron os presupostos deste ano con esta débeda. Que a débeda, isto, a 20 de decembro, estos son datos que vostedes aprobaron. Que pon aí? Sí, que pon aí, porque a débeda, o capital vivo pendente de amortizar a 31 de decembro de 2017 ascende a 576.000. Exactamente. Exactamente, bueno, 575,85. Isto foi aprobado por vostedes. É a deuda viva que ten ahora mismo Señor Vicente, levamos ano e medio xa, bueno, pero xa... Cuidado. Sí, ano e medio, porque estes son os últimos presupostos. Estoulle dicindo que a débeda neste ano, cando remate o 2019, os presupostos estará por debaixo dos 450.000. O sea, por debaixo dos 450.000. Claro, que se vai pagar o préstamo todo. É dicir, 2 anos antes do que correspondía. O sea, que a débeda ahora mismo son 450.000. 2 anos antes do que correspondía e con 640.000 euros menos. Pois vostedes empezaron a súa legislatura con 62.000 euros. Como? Según o goberno, o Ministerio de Facenda. 62.000 euros. Pero, señor Vicente, onde estaba vostede? Pero onde estaba vostede, señor Vicente? Mire, que houve que pedir un préstamo de 500.000 euros para pagar aos proveedores. Sí. Onde estaba vostede, señor Vicente? Non se enterou. No, eso pediron a vostedes. Pero léase vostede as contas do ano 2010 e 2011. Pero préstamo pediron a vostedes. Cando vostedes presupuestaban uns ingresos
A xente que estaba con vostede que estaba no BNG, e que ora está en unidade veciñal e que despois non sabemos onde estará. A xente que presupuestaba, facía uns presupostos do Concello, os aprobaba no mes de xuño, con ingresos que non se podían percibir como era o do lixo. Eso digo vostede. Deixamos que responda o candidato Temos presupostos aí. Deixamos que responda 20 segundos o candidato de unidade veciñal e escoitamos ao bloque, que ainda nos queda por escoitar. Nos propoñemos, a nosa proposta para o goberno vai ser que que o equipo do goberno, si gobernamos, que pensamos que sí que vamos a gobernar, que cobre solamente 60.000 euros. Que sea o tope de gasto do goberno, non como agora que nos pasa por encima de 80.000 euros. Esa é a nosa proposta. Moi ben, escoitamos agora, por último, o candidato do Bloque Nacionalista Galego, trasladolle a mesma pregunta que lle facía aos seus tres compañeiros sobre a débeda municipal. Como ve a situación actualmente? Vamos a ver, é evidente que, pese ao baño de cifras ao que nos ten acostumado o señor Alfonsín, aquí hai unha débeda viva que é de preto 600.000 euros. Eso é así, todos os veciños saben. Bueno, estamos falando de cando foi aprobado... Está falando de fai ano e medio. Con eses datos. Agora mesmo tampouco sería fácil de sabelo, pero de todos os xeitos... Como que non é fácil? De todos os xeitos, se me deixa falar... Si, escoitamos o candidato do Ben, entón, eu quero lle dicir que, de todos os xeitos, a débeda, ao fin e ao cabo, ao mellor, eu tamén podo ser que teño unha débeda, pero eu fago o posible para que esa débeda desapareza. O Partido Popular non, o Partido Popular o que está vendo é aumentando cada ano a débeda. Pero se está pagando a débeda. Esa débeda aumenta, porque a débeda que se traía de atrás, foise aumentando. A débeda que se traía de atrás estouse aumentando. Non digo que non se este pagando, estou dicindo que se está aumentando, porque son as cifras que vimos nos debates plenarios. De todos os xeitos, nos pensamos que todo isto hai que reconducilo, e hai que realmente, se queremos desfacernos desa débeda, hai que conseguir desenvolver industria, hai que conseguir un tecido industrial que estea conectado... Pero que ten que ver a industria con pagar a débeda, Estamos falando agora mesmo de economía no bloque 2, creo recordar, de economía, emprego e sectores productivos. Pero que ten que ver... Estamos falando... con pagar a débeda. Entón, non sei, vostede está en outro sitio, pero eu estou no bloque que nos di o presentador. Aclaramos que este actual bloque, economía, emprego e sectores productivos do Concello, e cada un dos candidatos pode levar o debate cada un de que Así que está na quenda de palabra o candidato do BNG. Quedanlle 30 segundos. Efectivamente, nós o que propoñemos sempre é uns estudos relacionados co tecido non só de Dodro, senón da comarca. Esa é unha das cousas que hai que ver, contactos coas comunidades de montes, coas comunidades de veciños, coas comunidades deportivas. Non é normal que o polideportivo que este agora mesmo sentado nun terreo da comunidade de montes e que non haxa unhas boas relacións. Eso os veciños non o entenden, vale? Ao mesmo tempo, xa se falou aquí do importante que é do rural e o desenvolvemento do rural, non só o agro, que son xa simplemente ao lado debaixo da estrada temos unhas 270 hectáreas de terras que están con salgueiros, con lobos, bueno, con lobos non, con raposos, eso hai que desenvolvelo. Aprobouse unha proposta do BNG, aprobouse en pleno, estáse a desenvolver e perdeuse na Xunta millóns de pesetas para o desenvolvemento do rural que o Partido Popular de Dodro non foi capaz de aproveitar. Ata aquí escoitamos agora, de novo, o candidato do PSDG. Mire, a ver, vostede decía antes que si a Diputación lles había axudado. A Diputación tamén está axudando a pagar a vostede a deuda, corríxeme se me equivoco, porque é posible. Como? A Diputación está axudando a pagar a deuda. E como? Con subvencións, destinadas a pagar a deuda. No. Como que non? Pois entón vostede engañanos a nos nos plenos. No. Hai parte de subvencións da Diputación con capital destinado a pagar a deuda, ou a transferila á Diputación. Non, tense que ler mellor a documentación do pleno. Sí, posiblemente, sí. Non son subvencións. Non son subvencións, que son? Faiche cargo da deuda? Non. Faiche cargo da deuda O da Diputación? que fai a Diputación, ao contrario do que facía o PP cando gobernaba a Diputación, que daba subvencións, o que fai agora a Diputación é dar outro préstamo. Claro, para pagar o que xa ten vostede co... Oiga, pero para usted é mesmo un préstamo con subvención? Non, bueno, pero finalmente a deuda sigue sendo a mesma. A subvención non xenera deuda. Escoitamos o candidato do PSDG. A subvención sigue sendo, o sea, a deuda sigue sendo a mesma, cambia de lado. Con o que lle dá a Diputación, vostede paga a deuda... Neso consiste a axuda da Diputación gobernada polo Partido Socialista. Claro. O PP daba unha subvención e o PSOE se dá... Ano 2014, 201.000 euros.
na Diputación ao Concello de Odro. Ano 2013, 273.000 euros. E o ano 2015, cando vostedes tamén estaba gobernando, 598.000. A diferencia é importante. Non lle bote culpa aos demais. Pero unha cousa é subvención, outra cousa é un préstamo. Asuma usted algunha? Pois posiblemente. Claro, pero bueno, pero asuma usted a mesma. Estes son os cartos que ven. Pero para usted é o mismo unha subvención que un préstamo. Sí, porque ao final son cartos que vostede non paga, paga outra xente. O préstamo hai que devolvelo, a subvención non. E canto, pois entón estamos falando do mismo. Estamos falando do mismo. Creo que ten un pequeno conflicto intelectual sobre o concepto de subvención e préstamo. Bueno, vale. Imos deixar que remate o candidato do PSA, 20 segundos. Eu o que veño a decir e o que todo o mundo entende, polo que se ve, vostede non, ou non me explico ben, que tamén é posible, é que a deuda estáse trasvasando de sitio. Sigue sendo deuda, seguimos debendo cartos e ahora debemos outra xente, nada máis. Bueno, dito isto, a Diputación de A Coruña, en contra do que vostede di, axudou ao Concello de Odro no que merecía o Concello de Odro, no que o Concello de Odro buscou que lle axudasen. Entonces, lamentablemente, que o Concello este perdendo población, que o Concello este completamente estancado, que o Concello este sin asumir... Estancado, con 3 millóns de inversión. Estancado vémolo todos. Estancado vémolo todos. Si vostede non ve o Concello de Odro estancado, non ve que hai menos rapaces na escola, non ve que hai menos xente traballando. Antes dixo o dato, 104 persoas participaron neses proxectos, neses programas de emprego integrados. Escoitamos xa o candidato do Partido Popular e xa aproveitamos e xa lle responde ao señor Castro. Adiante, candidato. Mire, señor Castro, hai uns datos que non os proporciona o Concello de Odro. Váyase vostede ao Instituto de Estadística e verá paro 214, personas sen emprego anterior 14, pero estamos falando de unhas tasas de paro que fai uns anos eran 280, 290 personas. Oiga, fixemos plans de empleo, obradoiros co Concello de Padrón, co de Rois, estás incorporando a xente que non tiña formación. E vostede, é dicir, pode dicir aquí que isto non o digo eu, digo a prensa. É unha nota de prensa da Diputación. Dodro, 406.000 euros. O seguinte concello percibe 712. É dicir, temos unha diferencia de máis de 300.000 euros co seguinte concello. Entonces, hai unha diferencia moi clara. De que ano é iso? Pero señor, isto é 2 de marzo de 2019. A Diputación teño outros datos, eu. Pois mire, dígalle á Diputación a ver que notas de prensa envía. Claro. A prensa. Sabe o PIL deste 2019? Este ano recibimos 640.000 euros menos que fai que os outros 4 anos. E seguimos pagando a débeda. E seguimos obtendo un resultado positivo. E seguimos invertindo cada vez máis no Concello de Dodro. Entonces non diga vostede que isto está parado, lóxicamente. Si queren falamos sobre o tema dos polígonos. Os polígonos, mire, era un proxecto que podía permitir fixar 500 empregos. Eu entendo que a mellor un proxecto que che fixa 500 empregos, pois a mellor é un proxecto que con zonas verdes pois que sería moi positivo para o Concello de Odro. Reconozco que a mellor non expliquei ou tamén que houve persoas que intentaron non explicarse, que non se explicara. É dicir, o que non imos facer é permitir que un promotor privado, xunto co seu amigo desde a Comunidade de Montes, especule cos terrenos dos veciños de Dodro. Ata aquí, quenda para a unidade veciñal de Dodro. Pero se non o permite, pois non lle cambie xa vostede a ubicación do polígono, xa non tiña ese problema. Así xa non o desenvolvía ninguén. Si vostede non cambia o polígono, se non cambia... Para que compra 20.000 metros un promotor inmobiliario? Eso non o sabemos, saberá vostede. E vostede por que quere poñer ali o polígono? Pois eu digo. É a mesma pregunta. Hai 50.000 metros solicitados, no outro non había nada. Ten vostede 50.000 metros solicitados? Sí, señor. Moi ben. Sin memoria. Pero eso digo vostede, non? Non, sin ter que pagar 18.000 euros, están as solicitudes feitas. Sí, bon. Claro está. Imos ver. Non o cree nadie, mira. Imos deixar que o candidato de unidade veciñal acabe de expoñer ao seu argumento. Nosa unidade veciñal pensamos que o único que se pode, unha das cousas que pode fomentar o emprego en Dodro non solamente fomentar o emprego, sino o aumento de población, é fomentar o turismo cara a Dodro. O sea, por exemplo, é recuperar os bens patrimoniais, que serían o que
facer que a xente veña para Dodro, o sea, que a xente coñezca Dodro a través do turismo, que a xente traer xente cara a Dodro. Non, tamén, actualmente o Concello está facendo moitas excursións, está facendo ben, que nos parece ben, pero que saque a xente de Dodro para ir a Lourdes, eso parecenos ben, o sea, está ben. Pero tamén necesitamos que veña xente a Dodro que nos coñeza para que se sepa o que temos, por exemplo, intervención nos bens patrimoniais, señalización, eso pensamos que... Perdón, os bens patrimoniais, estou falando eu. Dirá vostede de quen son, porque nos privados non podemos intervir. Non poden intervir nos privados, pero vostedes poden señalizalos, non poden señalizar. Claro, evidentemente, os bens patrimoniais, o 90% están en terreos privados, pero vostedes... Como vai intervir neses? Pero vostedes poden intervir, vostedes teñen, por exemplo, o Castro de Traxeito, que é propiedade do Concello. Ustedes van intervir no Castro de Traxeito. Van a señalizaron, fixeron algo no Castro de Traxeito, que é propiedade súa. Por exemplo, no Castro de Bexo, que a Comunidade de Montes e a Asociación Cultural quería intervir para polo en valor, vostedes abriron un expediente de reposición da legalidade. Mire vostedes o que fan vostedes cos bens patrimoniais. Non, porque non solicitaron licencia. Imos xa, sí, claro. deixámola aquí, quenda derradeira desta quenda de intervencións e tamén a derradeira deste segundo bloque para o candidato do BNG. Sí, bueno, está claro que despois do que acabamos de ver aquí, Dodro non está situado no mapa. A xente sabe onde está Dodro por Mercamuebles, pero é unha desgraza que a xente que non foi a Mercamuebles non sabe onde queda Dodro, e teñámoslle que decir, pois está entre Padrón e Rianxo. Esa é a realidade que temos no Concello despois de tantos anos de goberno do Partido Popular. Hai que situalo no mapa, xa se falou aquí, hai que situalo no mapa, e a maneira de situalo no mapa é desenvolvendo políticas como as do Bloque Nacionalista Galego de emprego que sinalábamos antes, pensando en desenvolver estudos na comarca conducentes a aumentar non solamente os obradoiros de terras de Iria. Eso ninguén lle di que estea mal, ao señor Alfonsín, pero iso é totalmente insuficiente. O paro está aí, a xente moza marcha, a xente moza preparada está marchando, sábese, e hai aínda, aparte desa xente, outra que aínda está na emigración e que nos preocupa moito, é, dillo, o fillo dun emigrante. Logo, unha das cousas que tamén pensamos que se pode desenvolver, xa o apuntaba antes, no Bloque Nacionalista Galego confiamos plenamente no que é a potencialidade de todas as aldeas. Dicía o señor alcalde que non eran 24, que eran 26, son máis, seguramente, os núcleos de poboación. Algúns xa están unidos uns con outros, xa sería unha conurbación. Polo nomenclatro son 24. Polo nomenclatro da Xunta. En todo caso, eso é para desenvolver. Eso está aí. E mire, da Deputación é a última cousa que lle digo, é 2 millóns de euros o que recibiu. No período do Partido Popular son, en total, eu non entro en se foron subvencións, se foron préstamos, en total da Deputación recibimos, desde que está gobernando o bipartito na Deputación, 200.000 euros máis. E iso hai que dicilo, non se pode andar con mentiras. Pois ata aquí, deixámoslo aquí, se lles parece. Agora facemos unha segunda pausa para a publicidade e a volta falamos de cuestións que de seguro vai interesar moito aos veciños e veciñas de Dodro, como o avellentamento da poboación ou tamén as políticas sociais ou a atención ao rural. Pausa mínima e estamos de volta. Última parte deste Contrastes Dodro que lles ofrecemos esta noite en Canal Rías Baixas. Nesta recta final imos propoñer aos 4 candidatos que nos acompañan esta noite a falar de políticas sociais, de demografía, de atención ao rural, de participación cidadá, de transparencia e tamén de rexeneración democrática dende os concellos. Como eu entendo que o asunto do avellentamento da poboación, das políticas sociais, quizáis os epígrafes que máis se poden interesar aos veciños e veciñas da localidade que nos ocupa, pois se lles parece os candidatos, arrancamos por aí. Ten a primeira quenda de intervencións o candidato do Bloque Nacionalista Galego, cando queira. Sí, a ver, nós desde que levamos recorrido o Concello por todas as parroquias, non só agora en campaña electoral, senón durante todos estes 4 anos deste mandato, vimos que unha das cousas que nos demandaban a veciñanza de termos unha serie de incentivos municipais de cara a fixar poboación. Eses incentivos poderían vir pois a través das tasas, eses incentivos poderían vir pois cando unha persoa se achega ao Concello e que este alguén para lle
asinar algún certificado que non teña que pagalos. Nos pensamos que iso non crea un bo ambiente que haxa que pagar un simple certificado, porque ao fin e ao cabo de 2.700 habitantes que ten Dodro non creo que saturen a administración local, que desde logo teria que ser incrementada e non amortizada. Desde logo tamén como incentivos para a veciñanza, debido a ese avellentamento que temos, hai que crear máis locais sociais. Nos somos da idea de potenciar a creación de locais sociais e non de pechalos. E se hai algún pechado, o que habría que facer era desenvolverse para coller e que se abriran. E desde logo, para evitar o avellentamento, o que temos que ter en conta é a xuventude. A xuventude é a pouca que temos, como dicíamos ao principio, polos locais que están no Concello, que se debían de mimar igualmente, de maneira equitativa, porque claro, hai moita xente maior, pero teríamos que tamén mimar e teríamos que tamén facer chegar a cara a nós a xuventude de igual xeito que o Concello se preocupa pola xente maior. Ninguén ten nada en contra de que se fagan excursións ou de que se faga o tratamento. Acaso pensan os veciños e veciñas de Dodro que o BNG iba a estar en contra da xente maior, que non iba a atendelos? Non, eso non o pensa ningunha veciña ni ningún veciño. O que pensa o veciño de Dodro é xustamente que nós seríamos capaces de desenvolver outro tipo de políticas para a xuventude. Pois ata aquí quenda do Partido Popular, señor Alfonsín Cando Queira. Mire, simplemente quixera centrarme en dous temas que creo que son importantes. No tema de dependencia e atención aos veciños, decille que durante os 3 últimos anos, 2016, 2017, 2018, o Concello de Dodro, sendo un dos máis pequenos de Galicia, foi o único concello de Galicia que consecutivamente, ano tras ano, recibeu premios nacionais en recoñecemento á súa xestión en atención aos nosos maiores e en atención, sobre todo, tamén aos rapaces. É dicir, no ano 2016 recibimos o premio da Fundación Alares. No ano 2017 foi o Ministerio de Educación e neste último ano, no 2018, foi o Ministerio de Presidencia pola nosa labor contra a violencia de xénero. Os 3 anos, 3 premios. Me gustaría que calquera de vos nos dixera que Concello de Galicia pode decir o mesmo, que creo que é ningún. Somos o único Concello que mantén talleres de escolaridade, talleres con clases de reforzo para eso totalmente gratuitos, para os nosos rapaces, para axudalos na educación. O único Concello que mantén totalmente gratuito. O único Concello que mantén unha escola de verán na que entran todos os rapaces durante os 2 meses de xeito gratuito para conciliar a vida familiar. Penso que son adiantos que solamente se fixeron hasta agora. E se non, pois que mo rebata alguén no Concello de Dodro. Estamos incrementando os servicios con programas de apoio psicolóxico, tanto ás persoas dependentes como a muller, como a persoas que vivan soas. E iso, señores, estáse facendo en Dodro, única e exclusivamente. Por outro tema, quedanlle 10 segundiños. Falábamos e quixera falar da concentración do monte, que témola aí, nos comprometemos a tela rematada en 4 anos, son 2,5 millóns de euros, e ora, no mes de maio, os veciños de Dodro, das 2 parroquias de Dodro, poderán saber que parcela de monte lle vai a quedar, co que poderán rentabilizar as súas propiedades, e vai ser un sector que, sin duda, suporá unha mellora económica moi importante para o noso Concello e para os nosos veciños. Ata aquí, porque a quenda do candidato de Unidade Veciñal de Dodro, Cando Queira. Eu, escoitando o señor alcalde, non sei por que perdemos 120 habitantes, non sei, ou a xente se marcha por vicio, non sei por que perdemos tantos habitantes. Con tanto servicio que temos, seguimos perdendo habitantes. Nos propoñemos o seguinte, por exemplo, temos ahora mesmo o que fai o goberno é un goberno totalmente derrotado, e o que fai é xestionar a derrota, o sea, única e exclusivamente. Ben, vostedes xestionan moi ben a derrota, está moi ben, pero nós creemos que temos que fomentar a recuperación das vivendas, sobre todo nos núcleos rurales, nos cascos históricos que temos en Dodro, fomentalo con impostos cero, para que a xuventud non lle coste máis rehabilitar unha vivenda que facer unha vivenda nova en solo urbano. Deixeme falar, estou falando eu. Xa non lle costa. Eu non interrumpí. Deixemos que... Podes interrumpir un pouco.
temos que facer de Dodro un concello atractivo. Ten que saber a xente, o que decía antes o candidato BNG, a xente ten que saber onde está Dodro, a xente nova. Ten que haber actividades, festivais, actividades culturais, máis deporte, estou falando eu. Temos que ter políticas efectivas de emprego, que as políticas de toda esta xente que foi aos cursos de emprego, que se queden en Dodro. Deses todos, que dos 104, eran os 104 de Dodro. Non teño os datos. Eran de Dodro, 104. Foron 104 personas que encontraron. Bueno, temos que axudar tamén aos traballadores do sector agrario, dos que queiran montar empresas agrarias con asesoramento de parte do Concello para a venta de produtos, por exemplo. Despois tamén temos que crear sendas peonís, por exemplo, ou sendas peonís para que a xente, o Concello sea atractivo, crear, por exemplo, sendas saudables para que a xente queira vir a Dodro. Hai que facer un concello atractivo e non estar derrotado e xestionar a derrota conforme o está facendo ahora mismo o Concello de Dodro. Completado o tempo do señor Vicente, imos co señor Castro, que anda do PSDG. Bueno, evidentemente todos coincidimos nunha cousa, todos coincidimos en que cada un no seu programa ou cada un na súa maneira de traballar, na súa maneira de facer, todos pretendemos conseguir que a xente veña a vivir a Dodro. Parece a idea de todo o mundo que estamos aquí sentados que Dodro sexa máis agradable ao alcalde, efectivamente, como moi ben di, os programas precisamente para atención a persoas maiores levan premios a nivel nacional e efectivamente sí, bueno, pero que habrá que plantearse posiblemente que si realmente queremos que Dodro sexa un asilo de ancianos, todo o Concello, porque é moi penoso ver a Marquesiña del Estrobe que seña o local social del Estrobe, que 3 ou 4 señores que se reúnen ali porque é o único sitio coberto para poder falar. Non lles molesta. Non sei, non lles molesta porque é o que teñen, non lle queda máis remedio. A mí moléstame, sí. A mí pareceme absolutamente indigno que 4 persoas maiores del Estrobe se teñan que ver na Marquesina para poder falar. A mí moi ben non me parece. Segundo, falando de Dodro, máis dicindo que é o que hai, que é o que non hai. Mire, vostede, antes tamén meteu nunha exclamación destas que vostede vota así a un promotor inmobiliario e á Comunidade de Montes. Mire, gracias á Comunidade de Montes, e vostede vai me dar a razón, en Dodro temos unha escola, unha gardería, unha galescola, como se chamen agora. Temos un centro de día gracias á Comunidade de Montes. Algo intervine eso, creo. Por eso eu estou dicindo, pero gracias a quen? Gracias á Comunidade de Montes. No, gracias á Fundación Paideia. Temos un polideportivo gracias á Comunidade de Montes, que cedeu os terreos. A ver, ao final vostede non pode meter así alegremente nunha conversación aquí na televisión e poñendo a Comunidade de Montes como un paradigma non se sabe moi ben de que. Porque vostede estuvo na Comunidade de Montes e sabe de sobras que hai cousas que se fan moi ben. Fui impulsor da escola infantil. Pero agora, desde que vostede non está, xa a Comunidade de Montes non funciona, non vale para nada. Non sei o que fixo, por Claro. Bueno, pois xa yo digo eu. O polideportivo non estaba vostede, é que non? Non estaba. Pero tamén o fixa a Comunidade de Montes. O polideportivo? Sí. Fixo o Concello. No terreno da Comunidade de Montes. Ahora que está conseguindo vostede a Comunidade de Montes un problema precisamente bastante gordo. Bueno, vostede verá, quer dicir... Que problema teño? Pero que problema teño? Imos deixar que remate o candidato do PSDG. Non cumpre cos compromisos adquiridos coa Comunidade de Montes, por exemplo. Como que non? Como que non? Perdón, remate, quedanlle 10 segundiños e imos co seguinte candidato. Basicamente o que pretendemos todos é que o Concello de Dodro sea un lugar agradable para vivir, optimizar recursos, utilizar os poucos que temos, todos coincidimos en eso, e hai moitas formas de facelo, senón só habría Partido Popular e senón todos votaríamos ao Partido Popular. E vostede ten que coincidir comigo en que hai moitas maneiras distintas de afrontar o mesmo problema. Unhas boas, outras mellores e outras moito mellores, nada máis. Bueno, pois imos escoitar agora de novo o candidato do BNG nesa optimización de recursos que decía tamén o candidato do PSDG. Non sei por que liñas se poden traballar nese sentido no Concello de Dodro. Bueno, pois está claro que hai que darlle unha volta, pero importante, a todo o que aquí se está expoñendo, porque é o que realmente ven, é o que realmente botan en falta as veciñas e veciños das 3 parroquias, non? Desde logo, o feito dos incentivos dos locais que decíamos antes é algo que está na mente de todos, non? Pero pensamos tamén que non é menos importante unha regeneración realmente democrática
dinámica no Concello. É dicir, non ven normal os veciños e veciñas de Dodro que teñamos un pleno ordinario á hora do vermú, a 1:15, e cando lle convén ao Partido Popular que sexa ás 8 da mañán ou ás 9 da mañán, e logo despois diga aquelo de que a xente non ven aos plenos. Claro, evidentemente hai xente que traballa e hai xente como o Partido Popular que está gobernando agora mesmo en Dodro con 4 dedicacións e que non entendemos moi ben porque ese tipo de planteamentos parece que pon trabas para que a xente non queira acceder aos plenos. Esa rexeneración fai falta. Tamén desde o punto de vista da rexeneración do propio Concello, da casa consistorial, que onde viven os veciños tamén, que como pasa o tempo non hai un arquitecto que estea fixo, pasaron 5 ou 6 arquitectos, podeme corrixir o señor Alfonsín cantos foron, e pasaron a ocupar o sitio da secretaría, pasaron 6 persoas. Algún ao mellor xa estaba dentro do... Como 6 persoas? Ocupando a cadeira da secretaría, non dixen que fora un secretario ou unha secretaria, ocupando a cadeira da secretaría. Por favor. Pode contalas, porque lle dou tempo para contalas. Iso é unha eiva que ten o Concello, máxime cando o que é o Partido Popular expedienta non somente só unha persoa que é funcionario do Concello, sino que hai un plan de emprego para limpar e resulta que antes de que se acabe o plan aparecen expedientados os que se adicaban á limpeza de montes. Eso é algo que a veciñanza non o entende. Moi ben, pois imos agora co candidato de novo do Partido Popular e seguimos falando desa atención aos veciños, deses servizos sociais e tamén desa atención ao rural. Cando queira. Mira, retomo o tema. Creo que Dodro dispón duns servicios que para sí quixeran moitos concellos de Galicia. Somos o concello da provincia de Coruña máis pequeno que dispón de centro de día e escola infantil. Na escola infantil se invertiron casi 400.000 euros. Gracias a... Ese o mantenemento do centro de día e da escola infantil ten un coste para o Concello de preto de 60.000 euros, que non se pagou nada ata agora, gracias á xestión feita ca Xunta de Galicia e que permiteu compensar esas inversións na escola infantil ca débeda que tiña pendente e que viña xa desde o ano 2007 e que vostedes non pagaron. Despois, quixera recoller o tema da concentración, da que vostedes non queren falar, non sabemos por qué, que suponen 2,5 millóns de inversións, que supón reparcelar 420 hectáreas, que vai permitir a 1.000 propietarios poder acceder á madeira que teñen nas súas parcelas e que ata agora non poden acceder, que vai ser unha mellora contra o lume e que supón a máis importante inversión ou o proxecto máis importante despois de ter feito as concentracións parcelarias de Labradío. De quen? Inversión de quen? Inversión da Xunta de Galicia, lógicamente. Pero que ademais, nós seguimos unha política tamén de recoñecemento, de promoción da cultura. O Premio Selo Lorenzo Badirón, durante estes últimos 4 anos, conseguimos transformalo, ten unha maior repercusión, chega a moitísima máis xente, divulgámoslo moitísimo máis na provincia e no resto de Galicia, e logo tamén que sabemos poñer en valor a trayectoria de persoas que axudaron e colaboraron no noso Concello. Quixera recordar a don Ángel Rubín Sampaio, que creo que tuvo unha vinculación co Partido Socialista, con Abelino Abuín de Tembra, galeguista da nosa terra, que con amplia trayectoria cultural, aos emigrantes e, como non, tamén a Fernando Vilabrión, alcalde durante 28 anos. Escoitamos agora ao candidato de Unidade Veciñal de Dodro. Por seguir agora mismo, eu creo que o que vamos facer nós cando cheguemos ao goberno é, en temas de cultura, precisamente, que estaba falando agora mismo o alcalde, é integrar no roteiro Ruta Rosaliana, porque precisamente foi unha cousa que, a ver, Dodro é Rosalía, Rosalía é Dodro. Tamén, foi unha moción que presentamos nós no Concello e que o goberno do PP votou en contra por motivos económicos. Non sabemos que motivos económicos, que inmediatamente teñen comprado un dron, por exemplo, que costou bastante máis do que nos costaba a integración no roteiro e non sabemos o que van facer con el.
Non sabe. Non sabemos o que van facer, non sabemos o que fai o dron ese. Pois sí, é para servicios de urbanismo e de cultura. Sí, efectivamente, sí. Ten un gran éxito, sí. Sí, sí. Utilízase moito en urbanismo. Deixamos que continúe o señor Vicente. Claro. E despois, en temas de estamos enfrentados, por exemplo, ca comunidade de Montes, estamos enfrentados cas dúas comunidades de Montes. Precisamente, ahora mismo están vostedes enfrentados ca dúas comunidades de Montes. Presidente tuvo unha reunión ca directiva da comunidade de Montes. Sí, vostedes están enfrentados, vostedes quixeron facerse, intentaron facer unha candidatura para a comunidade de Montes de Fontecova e Balouta, e están enfrentados precisamente ca outra comunidade de Montes tamén. Nós pensamos que hai que recuperar a relación ca comunidade de Montes, cas dúas, ter unha boa relación, porque son imprescindibles, o que decía o candidato do PSOE antes, ter unha boa relación cas comunidades de Montes é imprescindible, porque son piares fundamentais para o Concello ahora mismo. Pero que pretende vostede? Utilizar as comunidades de Montes como banco, como utilizaron durante os aqueles 4 anos? Non pretendo nada. Respóndelle, seguimos. Onte tive unha reunión ca xunta directiva da comunidade de Montes de Cruz de Abelán. Non sei que problema Responde Unidade Veciñal e continuamos co PSDG. Sí, pero o expediente de reposición da legalidade puxeronlle vostedes. Pero que ten que ver Perfecto, con Montes? seguimos co candidato do PSDG, que aínda lle quedan 2 minutos para seguir falando de todos estes asuntos que estábamos comentando. Lembro que estamos falando de servizos sociais, de políticas de asentamento de poboación e tamén de atención aos nosos maiores. Cando queira. Eu agradezco estes 2 minutos especialmente e a pesar de ser tentado de falar da concentración, que tamén intentarei que me dé 5 minutos máis adiante ou ao final xa veremos, vou dicir unha cousa, mire vostede, mire se estamos mal en Dodro, por moi que nos pese, que estaba facendo contos agora, precisamente, como falou vostede. Contos tamén. Pero mire, levamos 40 anos de democracia, 40 anos de vida política, verdad? 40 anos entre 4 son 10 legislaturas, das cuales só unha foi do Partido Socialista, cun alcalde socialista. Lamentablemente, dentro de 40 anos, só o alcalde do PSOE vivía en Dodro nos últimos 40 anos. Debe ser... Sí, como? Sí. Os alcaldes dos últimos 40 anos, só a miña proposta é que debes estar tan mal en Dodro que nin o noso alcalde anterior e presente... Pero iso é unha postura moi machista. Non, machista. Imos reconducir o debate porque... Vostede pretende que eu me traia a miña muller... Os dos candidatos, permítame un momento, señor candidato do PSDG e señor candidato do Partido Popular, imos reconducir o debate porque eu entendo que cuestións personais, señor candidato do Partido Popular, cuestións persoais entendo que non son de interese nin da audiencia de Canal Rías Baixas nin tampouco dos seus veciños e veciñas. Imos, señor candidato do Partido Socialista, quedalle un minuto para seguir expoñendo esas cuestións, esas propostas do seu partido en materia de servizos sociais. Deixámolo que remate, veña. Eu realmente o que digo compárteo toda a veciñanza de Dodro. Compárteo toda a veciñanza de Dodro. E non vou entrar máis no asunto, pero realmente é moi deprimente que para Dodro non sexa un orgullo, non sexa un orgullo que todos nós queiramos vivir en Dodro, Pero se llevo 50 anos vivindo en Dodro, traballando en Dodro. Vivir é algo máis. Vivo e traballo en Dodro. Estamos dicindo que vivir é algo máis. Por cuestións do que decían os outros compañeros que estamos aquí sentados, perdemos poboación e perdemos tanta poboación que perdemos demais. Hai que facer algo para que esta tendencia que sufre o Concello que se revirta, e me parece que hai que cambiar de alcalde. Bueno, imos seguir avanzando no bloque, nos contidos que ocupan a este bloque. Falamos de asuntos que, volvo a repetir aos 4 candidatos, que interesan e que preocupan aos veciños e veciñas que nos están a ver. Se lles parece, voulles preguntar agora, por iso que xa introducía aí algún candidato, creo que era o candidato do BNG, que é a cuestión da participación social, da participación dos veciños na actividade pública, tamén a transparencia da actividade que se realiza no consistorio e tamén iso que se deben chamar a rexeneración democrática, non? Que os veciños sintan pois a actividade que acontece de portas para dentro como súa. Imos entón escoitar as propostas que ten en todas estas cuestións, en primeiro lugar, o candidato do BNG. Sí,
Imos ver, está claro que esa regeneración, estamos lo vendo aquí, están vendo os veciños e veciñas, é necesaria e en todos os sitios onde goberna o BNG, 24 concellos, creo recordar, estáse intentando formar un consello escolar municipal e veciñal. Pero non é só eso, sino que o que decíamos antes dos plenos a unha hora realmente a caída, e falábase tamén antes dunha serie de cousas a niveis sociais, a niveis culturais. Mire, estáis desenvolvendo agora mesmo o Partido Popular, pero naceron, por decirlo de alguna maneira, naceron nunha asociación, na Asociación de Veciños de San Xoán Bautista de Laíño, que creou xustamente Avelina o 20 de Tembra. Eu creo que a partir de aí, e a partir das apostas do bipartito que gobernou en Dodro e que deixou moi bo sabor de boca, viñeron logo despois as aportacións do Partido Popular, que foi unha continuidade do que xa estaba establecido. Entón, desde logo, para nós unha regeneración non é nin para os veciños, por exemplo, encargar un inventario municipal e que nin os propios arquitectos do Concello saiban manexalo ben ou saiban. Como pode ser que un alcalde do Partido Popular tiña que ser que se esqueceu xustamente de poñer unha eira, a eira que lle dá nome a unha das aldeas máis enlleiras ao mellor do Concello, a eira de Eiró. Non está no inventario municipal, unha eira que ten máis de 300 anos. Entón, ese tipo de regeneración única e exclusivamente pasa justamente para coller e revisar todo aquilo que está por facer e que desde o BNG nos estamos de acordo. Unha parcela privada. Está totalmente equivocado, porque senón levaría adiante os plans que tiña pensado. E non puido... Se é privada, está no catastro, hai os títulos de propiedade, señor. É unha eira que, como tal, habría que recuperala para patrimonio. É sábeo. Vamos a escoitar agora o candidato do... É unha eira, é a que lle dá nome seguramente á propia... Vamos a escoitar o candidato do Partido Popular nestas materias que estaba eu comentando, a transparencia, a participación e a regeneración democrática. Cando queira... Que veña o BNG dicindo que o goberno PSOE-BNG que houve entre 2007 e 2011 deixou moi bo sabor de boca, parece mentira. Señor Marino, está claro que vostede non estaba aquí. Non, claro. Llevou a decir como rematou aquel goberno. Llevou a decir como rematou... Andaba nos xulgados, en vez de recaudar votos, andaba polos xulgados, que ao mellor desenvolvese mellor. Imos deixar que fale o candidato do Partido Popular. Llevou a decir como rematou aquel goberno. Mire, rematou cun alcalde socialista condenado por agresión a un empleado, apoiado polo BNG, e cunha situación de acoso a dúas empregadas por parte do alcalde do PSOE, do alcalde do PSOE, e que o BNG segueu apoiando. E vostede o BNG apoiou a un alcalde que foi condenado por agresión a un empregado. Ese foi o bo sabor de boca que deixou o goberno bipartito. Vostede apoiaron a un alcalde que agredeu a unha persona que está condenado. Diga como acabou eso. Por favor. Acabou condenado o alcalde, señor Castro, vostede non se acorda. Vostede non se acorda, entre outras cousas, porque non entrou no goberno e o mismo día das eleccións lle pideu a número 2, Ana Mene, que dimitira para poder entrar. Eso son os valores... Sabe vostede? Home, sabe todo o mundo. Eso foi na mesma aquela noite. Pero logo... Xo sabe todo o mundo, señor Castro. Estaba vostede ali. Claro que estábamos todos eu non sei eso, eu non coñezo esa historia, e coñece a vostede. Pois debe sabelo. E conseguino, por certo. A concelleira sí que o sabía, porque a concelleira mo dixo. Conseguino. Quedan 30 segundos, señor Alfonsín. Non sabeu o que vostede proponía. Sobre os horarios, pero se os horarios dos plenos, cando vostedes gobernaban, os puxeran ás 8 da tarde, e despois non lle viña ninguén. Se ao principio lle deixaban preguntar os que ali habían ao principio, e despois tuveronlle que cortar o turno de preguntas ao cabo de 3-4 meses, porque xa a cousa perdía a gracia, porque xa lle empezaban a preguntar a eles mismos, ao señor Franco e a Arturo Díaz, e xa os ponía en serios apretos, entonces xa cortaron as preguntas. Imos co candidato... Transparencia toda. Temos as redes sociais que contan todo canto se fai no Concello, e teñen unha páxina web onde están as actas e os plenos, todo tipo de información que anto corresponde ao Concello de Dodro está ali. Escoitamos ao candidato de Unidade Veciñal, adiante. Sí, nós precisamente para evitar eso que está dicindo o alcalde, comprometémonos a facer un regulamento de participación cidadá para os plenos do Concello, para que poda participar de maneira regulada a xente que queira ir aos plenos. Evidentemente serán a unha hora os plenos, cando gobernemos serán a unha hora adecuada,
non pode ser que, xa se falou antes, que os plenos sean a unha hora de a 1 da tarde, que non pode ir ninguén, e os plenos máis importantes, os extraordinarios, onde realmente se xogan cousas, bueno, teñen maioría absoluta e non se xoga moito, pero bueno, que sean as 8 da mañán. Non sei que concello son os plenos ás 8 da mañán. Tamén queremos, somos o único concello que non se pode sacar ningunha foto. Non se pode sacar unha foto no pleno. Prohíbeno por sistema o equipo de goberno. O Socialista cando gobernou. Nos propoñemos que, se gobernamos, facer videoactas, como en cantidad de concellos hai agora, pois gravar os plenos con videoactas, para que a xente os poda ver, e incluso, se hai posibilidade, retransmitilos en directo, como en moitos sitios. Sabemos que as tecnoloxías que hai agora mismo podense retransmitir os plenos en directo sin ningún problema. Iso o que propón a Unidade Veciñal de Dodro. Perfecto, pois escoitamos, señor Vicente, señor Alfonsín, perdón, a quenda do bloque, perdón, do PSDG. Non pasa nada, mira, vamos a ver, falando de transparencia, efectivamente, páxina web do Concello, ben, Facebook a veces pon datos demais, verdad? Colúmpianse porque creo que ten algún problemilla que outro sobre o tema da transparencia, pásanse de frenada, que confunden transparencia con lei de protección de datos, a veces confunden a páxina web do Concello coa páxina web, perdón, o Facebook do Concello co Facebook do Partido Popular. Hai que facer un uso un pouco máis ecuánime do que é o Concello de Dodro e do que é o Partido Popular de Dodro. Intenten, por favor, non mesturar as cousas, vale? E dito isto, tamén se me ocurriu unha cousa, falando de concentración. Primeiro, diga vostede que os 2,5 millóns de euros que vai costar a concentración do Monte de Dodro non paga vostede, paga a Xunta de Galicia. Paga a Xunta de Galicia. Segundo, esta concentración consigue vostede que queden liberadas 47 hectáreas que estaban destinadas a polígono industrial, verdad? Que ahora van ser concentradas, non? Ahora non van ser concentradas. Non son 47, señor Castro. As do primeiro polígono industrial planteado? Pois é posible que teña mal. Cantas son? Dígai vos. 30. Pois bueno, pois 30 hectáreas. Pero desas 15 estaban excluídas pola Comunidade de Montes, señor Castro. Pois son da Comunidade de Montes. Pero pideu excluílas da concentración. Claro. E cal é o maior propietario do Monte de Dodro? Cal é o maior propietario do Monte de Dodro? Vostede está seguro, mira, vostede está seguro que en maio vai a ter, os propietarios de Dodro van a ter coñecemento das parcelas, non? Perfecto. Tamén estaba seguro que antes de fin de ano, do fin do 2018, dixo vostede en prensa tamén, non sei se ten un recorte aí, de que se iba a aprobar o cambio do pexón. Tampouco foi verdade, eu extrañame moito que en maio eso sea verdad, pero bueno, vostede minta que algo queda. Ímolo deixar aquí, señor Alfonsín. Señor Alfonsín, ímolo deixar aquí porque xa saben todos vostedes que coñecen as normas deste programa que dura 1 hora e media. Estamos xa a piques de chegar a ese remate, así que entramos xa na quenda de ese minuto final que vai ter cada unha das formacións para dirixirse directamente aos seus veciños, ás súas veciñas, para transmitirlle aquela mensaxe coa que intentar convencelos de que confíen en vostedes. A palabra neste último minuto, imos por orden de menor a maior representación, o candidato do Bloque Nacionalista Galego, cando queira. Sí, bueno, reiterar as grazas a Canal Rías Baixas e, desde logo, nós o que pensamos seriamente é que Dodro, como acabamos de ver, necesita un cambio de rumbo e que co BNG seremos quen de devolverlle a ilusión á xente que está vivindo en Dodro e á xente que ao mellor que está fora e que poida vir para aquí. Desde logo, para nós, o Bloque Nacionalista Galego, resumiríamolo en dúas premisas. Algo así como o pobo é o importante para os veciños e as veciñas, pero o veciño é tan importante como a nós. Polo tanto, eso é o que lle queremos transmitir, que se teñen a confianza do Bloque Nacionalista Galego, Dodro verase como vai a cambiar. Moi ben, minuto final para o candidato do PSDG, cando queira. Gracias aos veciños que aguantaron hasta aquí por escoitarnos. Espero que nos sigan escoitando e nos sigan atendendo na campaña electoral que empeza en breves días, e simplemente o meu compromiso como cabeza de lista do Partido Socialista de Galicia é que espero que o Concello de Dodro sea un concello social, que espero que o Concello de Dodro mellore, que por fin o Concello de Dodro este realmente comprometido con accións sociais, que mellore, que realmente sexa un sitio bo para vivir. É o único compromiso, é o meu traballo, levo aquí moitos anos, levo aquí toda a miña vida, espero seguir aquí e, bueno, dedicarme ao 100%
ao Concello de Dodro e aos veciños e as veciñas de Dodro. Non podo prometer máis. Minuto final para o candidato de Unidade Veciñal de Dodro, cando queira. É un minuto para explicar o que é a Unidade Veciñal de Dodro. A Unidade Veciñal de Dodro é unha agrupación de electores que solamente pensa en Dodro, que non temos carga ninguna de ningún partido que estea detrás, que non temos subvencións de ningún tipo, todo o que facemos, facémolo nós, o que queremos é tamén a mellora e o ben común para Dodro. Tamén queremos que isto podese facer, temos ilusión, temos esperanza e creemos que en Dodro hai futuro. E para iso a Unidade Veciñal de Dodro poñerase a disposición de todos os veciños e cando gobernemos estaremos pendientes de todas as necesidades dos veciños de Dodro. Moi ben, e minuto final para o candidato do Partido Popular, cando queira. Pois, moi boas noites de novo aos nosos veciños de Dodro. Moitísimas gracias por estar aí. Eu quixera decir que o mellor que ten Dodro é a súa xente. Estamos convencidos deso. E o único que queremos facer é seguir progresando en Dodro, pero escoitando o que a xente quere e o que a xente necesita. Progresar tamén en igualdade, porque os homes e mulleres, sendo diferentes, somos iguais en dereitos e obrigas. E sobre todo, e por riba de todo, progresar en liberdade, porque vamos loitar porque o Concello de Dodro este gobernado por persoas que están para servir e non para servir a outros intereses. Queremos gobernar en liberdade, un concello con xente que poda opinar, que poda creer no que aquelo queira e que nunca se admitan ameazas aos veciños de Dodro. Moi ben, pois completado este minuto final dos 4 participantes, doulles as grazas en nome de Canal Rías Baixas por ter a ben participar neste primeiro debate electoral e desexolles moita sorte nesa carreira do 26 de maio. Nos poñemos aquí o punto e final a este Contrastes Dodro. Mañá temos nova cita electoral co Contrastes Pontecesures, o venres Portas, o vindeiro luns continuamos con Catoira e o martes será a quenda de Lousame. Como ven, Canal Rías Baixas volcase con esta cita electoral do vindeiro 26 de maio. Moitísimas grazas pola súa atención e deica mañá.